vayan polo cu, que eu xa conseguín chollo. Elo? Pois polo guapa que son, ou que pensas? E despois xa viron a estatura e o corpazo que teño, quedaron alucinados. Eu quero ser como así de maior. Papá, esta é Ramona. Se queres pode empezar a vir á casa a partir de mañá. Ya estamos. Esta zona blanca que ves aquí non entra o aire. Xa ves. Velo, pero non está facendo nada. E que quere que fa? Estás segura que non queres volver? Eu esa casa co tipo ese non volvo. E tipo, e ocúpate no teu, sí? Cal é o teu nome? Ramona Iglesias Bouzón. De que buscabas? De todo menos fábricas. Vale, un momentinho. Carón de voo, só sei que o viño matou. Os meus miolos están feitos un Cristo, non sei onde va. Só sei que está bailando a feira de Chantada. Chegou Ramón da Vendimia, ofreceu algo que me calmara. Foi cando ia marchar, vinte de cello bailando. ¿Qué le pasa? Nada, Estoy cansada e decido sentar... Deixo estar xa, por favor, non empeore máis as cousas de Valeriano. Que é ese café que me dixeras? Cando dixen tal? Hostia, outro día, non? Non estarás confundido? Eu nunca me confundo. Pero te doi unha primeira vez? Que mal che fai, muller? Déixame pensalo. Pensar o qué? Pois pensar que vai ser. Pois pénsalo. Espera un segundo. Que? Pa que esa foto? Para pensar mellor.